tarde. É un placer para Vilagarcía ter hoxe esta charla aquí no Auditorio Municipal. E é importante destacar este proxecto que comezou da manda baixo a presidencia de Carmela Silva, que o que trata precisamente de recuperar as historias de vida de tantas mulleres que foron esquecidas ao longo de tantos anos. E é importante tamén falar da figura de María Araújo, carrilexa, porque cando nace María Araújo, Carril era concello propio, non pertencía a Vilagarcía. En algún sitio vi en Carril Vilagarcía, pero non, cando ela naceu era carrilexa, non de Vilagarcía. Que además é importante tamén destacar ante ese auxe racista e xenófobo, destacar tamén o papel da inmigración, cantas mulleres e homes, porque Galicia é un pobo de emigrantes, e cantas mulleres e cantos homes que tiveron que emigrar, pois buscando a liberdade ou buscando unha vida mellor. É importante tamén destacar ese papel que tivemos os galegos ao longo de toda a historia. E falando de María, tamén é importante falar tamén ante esa onda negacionista do papel de mulleres importantes, loitadoras e feministas, porque unha das cousas que buscaba María Araújo precisamente era esa igualdade nos salarios entre os homes e as mulleres. Estamos falando de fai moitos anos e xa ela reivindicaba eso que aínda hoxe non acadamos. E esa loita sindical, esa loita contra as dictaduras, foi unha muller que loitou tanto contra a ditadura de Franco como contra a dictadura de Batista en Cuba. E, polo tanto, como dixen, é importantísimo recuperar a historia destas mulleres bravas que fixeron a historia e que merecen, desde logo, que teñamos este espazo para recordarlas. Así que moitísimas gracias á Deputación. Pedimos que sigan adiante con este tipo de iniciativas que destaquen o papel das mulleres ao longo de toda a historia, porque temos moitas mulleres que temos que recuperar todavía. Así que animamos e agradecidas a que sigan con estas iniciativas. E sen máis cedo a palabra donde unha vez máis a benvida a Sandro Bastos, que é a nosa diputada provincial, e por suposto darlle as gracias a Pilar por estar hoxe aquí a acompañarnos. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, Tania, e moitas gracias ao Concello por acoller todas as nosas propostas e cedernos este lugar para facelas. Moi boa tarde a todas e a todos, e benvidos e benvidas ao último dos faladoiros deste ano, do programa provincial Aquí faltan páxinas, no que coñeceremos a historia dunha incansable loitadora nada aquí, en Vilagarcía, en Carril, María Araújo. E farémolo da man de Pilar Cajiao, profesora de Historia de América na Universidade de Santiago de Compostela. Así que, primeiramente, gracias por acompañarvos. Estou convencida de que hoxe será unha conversa que nos axudará a rociar moita luz sobre a figura de María Araújo. Gracias tamén, como sempre, a Marían Fernández, moderadora deste faladoiro, e a todas e a todos vos por a vosa presenza. Hoxe queremos contar esta historia, a historia de María Araújo, guerrilleira galega que loitou contra as ditaduras de Franco e a de Batista en Cuba, como ben decía Tania, e que, como todas as mulleres protagonistas deste ciclo, ben merece ocupar as páxinas nos libros de historia. Nada en Carril, en 1904, emigrou con tan só 2 anos a Cuba. Ao regresar a Galicia participou na resistencia antifranquista e foi encarceada. Tras a súa liberación, continuou loitando contra as ditaduras de Franco e Batista desde Cuba, aonde regresou tras saír do cárcere. Sen dúbida, a súa foi unha historia de loita constante, pero tamén un exemplo de vida, unha incansable loitadora que viviu para facerlles fronte ás injusticias. Por iso María tiña que formar parte desta segunda antoloxía de podcast Aquí faltan páxinas, porque precisamente é o noso obxectivo, contar historias apaixonantes como a de María, historias das que podemos sentirnos orgullosas e historias coas que visibilizamos o legado de grandes mulleres. E é que non hai dúbida de que esta é unha provincia con mulleres extraordinarias, que tiveron un papel fundamental, pero que lamentablemente non saen nin forman parte do relato que nos contan. Mulleres anónimas que contribuíron ao desenvolvemento e á historia dos nosos povos e que merecen todo o noso recoñecemento. Elas, todas elas, son as protagonistas deste proxecto. Así que hoxe continuaremos escribindo as páxinas que lle faltan aos libros,
coas trayectorias destas mulleres e coa vista posta nas nosas nenas e mozas. Porque precisamos construir referentes. Precisamos que medren sabendo que houbo moitas mulleres no pasado remoto, próximo e tamén no presente, que brillaron e brillan entre diferentes ámbitos da sociedade. Por iso, ao longo desta segunda colección que rematamos hoxe, poidemos descubrir mulleres valentes e arriscadas, curiosas e inconformistas, ligadas todas, como non, á provincia de Pontevedra. Mulleres como Carmen Baviano, as leiteiras de Pontevedra, Inmaculada Paz Andrade, Avelina Valladares, Placeres Castellanos, as madriñas de Redondela, María Pardo Trapote, Doña Urraca, Mercedes Ruibal, Urania Mella, Mari Quintero e a propia María Araujo. Deixo-vos xa, moitísimas gracias, repito, deixo-vos xa con Pilar Cajiao, porque ninguén mellor que ela para falarnos da figura de María Araujo e da súa historia. Moitísimas gracias. Boa tarde, benvidas, benvidos. Grazas, Tania, grazas, Sandra. Efectivamente, hoxe despedimos esta segunda colección e creo que a despedimos cunha protagonista, bueno, que nos deu, eu creo, moitos capítulos. Vamos a ir debullandoos todos hoxe aquí. Quero enmarcar non só este capítulo, creo que se pode facer extensivo a toda a colección. É unha colección que creo que foi medrando. O ano pasado, bueno, eran uns podcasts máis pequeniños, non? E que tamén incluímos a mulleres, pois que algunhas que xa estaban bastante referenciadas, outras menos. Nesta segunda, aventurámonos xa a facer moito máis labor arqueolóxico, a desenterrar, como decía Tania, bueno, pois que fai falta, non? Desenterrar e escavar moito, e aquí creo que xa o comentamos, Pilar máis eu, podemos ata errar ou enganarnos. Por qué? Pois porque ás veces é tan difícil, as nosas mulleres están aínda por coñecerse, por investigarse, e iso será bo, non quero dicir, mentres as estemos poñendo en valor, as estemos visibilizando e estemos contribuindo a que outras veñan detrás e continúen investigando, pois será bo sinal. Cada vez os podcasts son máis longos. O de María, xa o anterior e o anterior, son auténticos xa non relatos sonoros, son documentais sonoros. Poñemos moito esforzo niso, tentamos, bueno, pois aproximarnos a fontes primarias, a veces non é fácil, e neste caso, bueno, eu creo que a través de Pilar, a benvida Pilar. Hola, moitas gracias. Grazas a ti por aceptar o noso convite. Vou vos presentar brevemente a Pilar. Ela é profesora titular de Historia de América e coordinadora do Grupo de Investigación Hispanoamérica da Universidade de Santiago de Compostela, e entre as liñas de investigación que desenvolveu ao longo da súa traxectoria académica destacan as relativas aos movementos migratorios e as relacións diplomáticas e culturais entre España e América, arredor das que coordinou diferentes proxectos de investigación. No ámbito dos movementos migratorios, pois préstalle especial atención aos referidos a Galicia, migracións económicas e exilio, e a perspectiva de xénero que a nos
nos interesa. Desde a publicación en 1997 do seu libro Muller e Emigración, as súas contribucións baixo este enfoque continúan sendo referencia citada a día de hoxe e como profesora convidada impartiu numerosas conferencias, cursos de posgrado, doutorado e mestrado sobre esta temática en universidades europeas e latinoamericanas. En 2022 nomearon a académica correspondente no estranxeiro da Academia de Historia de Cuba, onde ingresou con este cargo formalmente en 2023. Parabéns, porque bueno, entendo que non é menor ser merecente deste recoñecemento por parte da Historia de Cuba. Entón, eu vou comezar precisamente por pedirche que nos poñas un pouco en contexto de todo ese vínculo e de toda esa relación que ti tes tecida con Cuba e que te acredita para estar hoxe aquí acompañándonos, e logo pasamos a María, pero creo que é importante, non? Tamén acreditar as nosas referentes. Moitas gracias, Marián. Bueno, o primeiro que quero é agradecer á Diputación de Pontevedra, por suposto, querer contar comigo para contribuir a este novo capítulo de mulleres de Aquí Faltan Páxinas, por suposto tamén o Concello de Pontevedra por acoller o acto, que non podía ser menos, porque non é por mí, é por María, claro, indudablemente, non? Bueno, pregúntasme, Marián, polos vencellos con Cuba. Bueno, realmente, como dixeches, nacen da miña trayectoria académica como profesora de Historia de América. Pois, bueno, unha ten que explicar historia de 20 países, non? Entón, pois, hai algúns en que, por circunstancias da vida, pois, os vencellos persoais, digamos, trascenden un pouco pois o que é unha mera lectura dun libro, unha mera lectura dun texto, non? Cando eu fun responsable do Arquivo de Migración Galega no Consello da Cultura Galega, no tempo de Carlos Casares, cando el era presidente, confioume ese labor, pois propuxémonos recuperar a documentación da emigración galega que existía en Cuba, que corría xa daquela e sigue correndo, pois, perigo franco de desaparecer por diversas circunstancias, non? Entón, fixemos unha... Eu xa tiña ido a Cuba en anteriores oportunidades, pero daquela foi, digamos, o vencello máis forte, porque fixemos unha campaña de recuperación documental que obligounos a min o frente, pero as miñas colaboradoras, hoxe está aquí unha delas que me escoita e que estableceu uns vínculos con Cuba moito máis fortes que a min, co paso do tempo, esa é outra historia. Pois foi cando realmente tiven oportunidade de vivir de cerca pois o que fora a presencia galega en Cuba e seguir aprendendo de todo iso e tamén por extensión da historia de Cuba. Desde entón, pois viaxei en moitas oportunidades, pero realmente o que a Academia de Historia de Cuba quiso recoñecerme modestamente foi ese contributo, digamos, á recuperación de parte dunha historia de Cuba a través de unha colectividade inmigrante tan importante como foi a colectividade galega. Eu non teño escrito grandes tratados sobre historia de Cuba en sí, pero a Academia foi o suficientemente xenerosa para entender que a historia das colectividades que formaran a nación cubana tiñan a importancia suficiente. Bueno, aí estaba a miña modestísima contribución a iso. Bueno, e pasando xa á investigación sobre María, quería que nos contases, pois, efectivamente, que ela foi unha carrilexa, non? E falar un pouquiño das súas orixes nese carril e tamén do contexto galego nese momento, onde xa eran moi fortes, non? Eses movimentos migratorios que levaron nun momento dado ao seu pai, pescador, a súa nai, mariscadora, a decidirse a emigrar a Cuba, non?
Pois sí, efectivamente. Realmente María é unha emigrante forzosa, porque era unha nena de 2 anos cando os seus pais decidiron marchar a Cuba. Estamos a falar de 1906, María nacera en 1904, era unha neniña que non tiña capacidade ningunha de decidir por si mesma. Por que marchaban os pais a Cuba? Pois formaban parte da riada de emigrantes galegos que saían en aquela dirección. A emigración galega a Cuba afonda as súas raíces con moita interioridade no século XIX, cando Cuba aínda era colonia española, pero nin siquera cando se produciu a ruptura política ca metrópole, ademais dunha maneira tan brusca como foi a través dunha guerra que se convertiu nun conflicto internacional ca presencia dos Estados Unidos, que a independencia de Cuba non foi unha independencia real e inmediata tras esa guerra, porque Cuba quedou baixo un directorio norteamericano e non é realmente República de Cuba hasta 1902, a guerra fora no 98, pois quero decir con eso que nin siquiera todos eses acontecementos foron capaces de romper unha constante, aluvional e permanente emigración desde Galicia en aquela dirección. Unha emigración que, se queremos acordarnos, pois é da época na que a cantaba Rosalía de Castro, nos anos 70 do século XIX xa ela decía a donde van eses homes para o cemiterio da Habana, o sea que é unha emigración de moi longa data. E a comezos do século XX, despois da guerra, cando Cuba se fai independente, os españois e por ende os galegos siguen sendo os inmigrantes privilexiados. Privilexiados no sentido de que os sucesivos gobernos republicanos cubanos e incluso o primeiro directorio norteamericano prefería galegos e canarios, que tamén emigraban moito cara a Cuba, que xentes de outras procedencias, porque estaban afeitos a esa relación tecida ao longo de tanto tempo. As dúas primeiras décadas do século XX son un momento álxido de esa emigración cara a Cuba, que logo, sin embargo, vaise cortar antes que a que foi a outros países. Nos anos 30 deixase de ir a Cuba por outras circunstancias, pero os pais de María van nesa xeira da primeira década de século XX, donde as saídas eran continuas. Por qué? Porque funcionaban unhas cadeas migratorias que un paisano chamaba a outro, que ven pa aquí, que aquí estamos ben, que podes gañar, e aí é onde eles insertan. E máis precisamente no caso dos pais de María, van de carril, pobo mariñeiro. O pai de María, adicábase a ir ao mar. A nai, como ti dixeches antes, mariscaba para completar a economía familiar, co que podía vender de ameixa, supoño, E, bueno, non foron a un sitio calquera da Habana, foron a Casablanca, un barrio do municipio de Regla, na Bahía da Habana, caracterizado por ser o barrio dos pescadores. Era aí, non sei, non teño constancia de que tivera un amigo en concreto, pero seguramente o enterarse de que era o barrio de pesca, pois foi donde pensou que podía atopar un traballo, como así foi, E ese barrio de Casablanca, efectivamente, cheo de galegos e galegas xa relacionados un pouco co mundo do mar, porque me contabas que sobre todo aí estaban, ou polo menos máis numerosos eran, familias galegas procedentes das mariñas, e vinculadas co mar. Sí, efectivamente, as mariñas coruñesas, o arco que vai desde Ferrol hasta Coruña, Betanzos, Sada, Miño, Ares, etc., pois
viñan emigrando, como di Neira Vilas no seu fermosísimo Galegos no Golfo de México, desde o século XVIII. Cuidado, o sea, había aí cadeas que foron alimentándose ao longo de moitísimo, de un século e medio, non? Entón, de feito, coñecíase como o barrio de Peixiño, que era indiscutiblemente un nome galego e vencellado ao peixe, vencellado ao mar, non? Así que supoño que non foi difícil para o pai de María, pois entre paisanos, atopar pois un oco para embarcarse, que seguían indo, ademais, como iban desde o século XVIII a pescar o Golfo de México, que era onde estaban as pesquerías máis importantes, e aí foi onde María realmente criouse, en medio de mariñeiros, como se fosen carril. E, bueno, xa o propio nome popular do barrio, Peixiño, indica, non? Pero incluso se comenta que era un barrio onde os propios cubanos adoptaban a lingua galega para referirse a todo o que tiña que ver co mar. Sí, as artes de pesca, aos aparellos, etcétera, porque eles non vou decir que non souberan pescar, nin moito menos, pero que adoptaron, digamos, os usos e as costumes que levaron ali os mariñeiros galegos, non? Era un barrio, pois, de unha nutrida poboación. Había tamén asturianos, había canarios tamén, xentes de mar tamén como a nós, non? Ao fin e ao cabo, xentes que foron tan emigrantes como a nós, pero que prevalecían eran fundamentalmente os galegos. E aí se cría María e, bueno, temos tamén referencias un pouquiño de como deses primeiros anos nos que ela se educa. Poucas, non? Poucas. Da súa infancia, da súa nenez, non é moito o que se sabe, é o que, a verdade, imos repetindo todos os que nos achegamos a María Araújo, non? Porque, claro, é unha etapa da que ela nin contou moito, nin sequera a súa, non debeu de contar moito tampouco a súa filla Dora, que é tamén unha fonte moi interesante para chegarse a María, non? Si sabemos que era unha mociña intelixente, expelida, preocupada, que gustáballe aprender e que fixo estudios primarios nun convento. Isto a periodista e historiadora cubana Nidia Sarabia, que deixou un testimonio, un texto bastante longo con María e que a tratou persoalmente, decía que lle pagaran os estudios nun convento a María unha millonaria vizcaína, decía Nidia, unha millonaria que le puso aí, que trabajo, e non daba máis explicación. Nidia era tamén un personaxe interesantísimo como contaba as cousas, non? Eu calculo, isto non mo contou Nidia, pero calculo que o mellor esta millonaria vizcaína que ela decía, pois o mellor era alguén para quen traballaba a nai de María, porque a nai de María ali parece que cosía, que planchaba, bueno, que atendía nas casas, e o mellor, pois, esta señora dixo, bueno, a túa filla hai que darlle estudios porque é moi lista, e todo o que se sabe da infancia de María, máis alá de moverse entre aquel ambiente o que estaban de Casablanca, non? E ese ambiente paralelo que é o mundo do mar tiña tamén moita efervescencia no que eran as reivindicacións sociais e na formación xa de movimentos políticos. Sí, claro, era un barrio eminentemente obreiro, porque eran traballadores do mar, é dicir, obreiros do mar, non? Era un barrio no que os mariñeiros queixábanse
de que a vida do mar é unha vida dura, que vou decir nunha vila como esta, non, que todo o mundo coñece o que é a vida do mar, non, pero máis ao comenzos do século XX, non, as campañas duraban moito tempo, as condicións nas que se viaxaban nos barcos non debían de ser moi boas, a alimentación dos mariñeiros, os tempos de traballo, etc. Entón, empezaron a xurdir aí unha serie de reivindicacións netamente de traballadores acerca das condicións nas que estaban, porque, a ver, que foran todos galegos non quere decir que as relacións foran sempre de corte solidario. Nós tamén sabemos explotarnos uns aos outros, non? Hai cadeas de solidaridade e tamén hai cadeas de explotación, non? Entón, os armadores, fosen de donde fosen, seguro que querían sacar maior partido do que se podía sacar sin explotar a xente, non? E claro, nese ambiente tamén María entra moi pronto, porque moi noviña, con 16 anos, cásase. E cásase cun galego mariñeiro, de esas rías coruñesas, de donde iban, de Mugardos, de donde iban a moreas de pescadores para lá, non? Este Carcaño, que ten un nome dubidoso, porque aparece nunhas fontes como Ángel, en outras como Sebastián, non sei se que era Ángel Sebastián ou que hai unha confusión porque un fillo deles logo se chama Sebastián. Algo hai aí, aquí faltan páginas, algo hai aí, pero o caso é que este Murgardés era un home totalmente politizado, era maior que María, bueno, era un dos cabecillas das reivindicacións dos pescadores de Casablanca, non? Entón, ela, pois claro, tan nova da súa man e vendo que o seu pai morrera no mar como morreu, como contaba ela, non? Un día o meu pai marchou e non volveu, e non era que fose a por tabaco, como se decía, non? Senón que non volveu ninguén do barco, o sea, que o barco probablemente afundiu e ninguén se preocupou de moito máis, non? Todas estas cousas foron calando nela, e de feito, eu creo que o primer vencello, digamos, cara á súa inserción nos movementos sociais foi primeiro a través do sindicalismo e posteriormente a través da militancia política, non? Sí, bueno, este tema das identidades volveremos a tocalo porque é crucial na historia de María, non? O tema de, bueno, dos nomes, non? E como os nomes, pois, agora para desenterrar esta historia é un elemento de confusión, desentrañar iso, pero naquela altura serviu para salvar vidas, non? Efectivamente. Poder coller un nome ou outro nome. Mais adiante na trayectoria de María, este xogo de nomes, Ángel, Sebastián, María, Emilia, van a ter un papel determinante, efectivamente. Aí xa, bueno, nese caldo de cultivo, eles empezan pois a entrar en contacto con todos estes movementos políticos e xa dunha forma máis directa co Partido Comunista, non? Sí, o partido, ela creo que casase no ano 20, debe de ser, moi nova, e no ano 1925 fundase en Cuba o Partido Comunista Cubano, porque contra o que a xente cree, o comunismo en Cuba non foi un invento de Fidel Castro, foi algo moi anterior, hai unha historia do partido, do primeiro de movementos comunistas que cristalizan nese primeiro Partido Comunista de 1925. E un dos líderes, un dos fundadores, era un político novo en aquel momento cubano, Julio Mella, e Julio Mella visitaba con moita frecuencia Casablanca, precisamente porque sabía que era un lugar donde abundaban os obreiros con reivindicacións potentes, etc. Entón, o marido
este Sebastián Ángel, que non sabemos moi ben quen era, de María, pois colabora moi estreitamente, milita o pouco de fundarse o Partido Comunista no grupo liderado por Mella, e pode supoñerse que ela tamén, non sei se a vez, un pouco máis tarde, etc. O caso que ela tiña un contacto, eso contao ela, que acompañaba a Mella moitas veces aos peiraos de Casablanca para esperar o arribo dos barcos e ali dar un meeting, Mella, pero ela, pois, presentarlle xente, etc. É dicir, esta misión de enlace que María vai ter tamén en outros momentos da súa vida empezou a despuntar precisamente neste ambiente. Vou facer un pequeno flashback porque non contamos que nesa partida desde Carril a Caracuba da nai e o pai de María, pois hai algunhas fontes que din que queda aquí un irmão maior. Efectivamente, isto, a verdad que eu o comentaba contigo outro día cando falamos por primeira vez, isto non o din moitos achegamentos, pero si o din Nidia Sarabia. A mí ofréceme garantías, porque ademais polos detalles que dá en torno a esta cuestión. Os pais de María, como dixen antes, marcharan en 1906, levan a María pequena, pero parece que deixaran aquí a un primeiro fillo do matrimonio o cargo dos avós. Como se xustifica isto? Xustifícase porque en 1922 a nai de María xa falecera o home nese naufraxio do que falei antes, donde fose, en calquera lugar do Golfo, e a nai de María en 1922 volve a España ca intención de Nidia Sarabia de ver a ese fillo que deixara aquí e que xa debía ser un mozo grande, o seu primeiro fillo, e ven para aquí ademais con algúns dos irmáns de María que naceran en Cuba. E de feito foi un momento luctuoso na vida da familia, porque conta a Nidia Sarabia que cando o barco está na travesía polo Atlántico, non sei moi ben a que altura, a nai viña porque estaba enferma, tiña tuberculose. Entón, bueno, debeu de pensar, se non vou ver o meu fillo a Galicia agora, o mellor xa non vou. Agravouse a enfermedade no barco e morreu no propio barco, non? E que, bueno, é costume, e máis cando era unha enfermedade contagiosa, que se botara o corpo ao mar, pero que por respeto aos fillos que viaxaban con ela, os rapaces que viaxaban con ela, o capitán accedeu a non botalo, non? Siguen faltando páxinas, porque que foi? Chegaron aquí os fillos, enterraron a nai aquí, pois sigue sin saberse, non? Pero a mí me parece que un detalle desta magnitude non pode ser inventado, o sea, que debe de, en algún momento María contou, non? O mellor non a outros que recolleron parte da súa vida, pero parece que ten razón de ser. Porque, bueno, logo podemos retomalo, pero é verdade que aparece a figura dunha irmá, non? No momento da guerra, na que era precisa. Claro, de unha irmá que quedara en Cuba, é dicir, que cando veu a nai para aquí, no ano 22, non veu con todos os fillos, senón con parte deles, non? Esa irmá que queda en Cuba vai a ter tamén un certo protagonismo un pouco máis adiante. O caso que a súa nai emprende ese viaxe e infelizmente xa non chega viva aquí, e 2 anos despois María tamén decide volver, porque a situación en Cuba é complicada xa. Un pouco máis tarde que 2 anos, porque a nai de María ven no ano 22 e María ven no ano 27. Ela durante ese tempo pois está
está recén casada, ten tamén os seus propios fillos, pero no ano 27 pois decide voltar porque, bueno, a situación política de Cuba, económica de Cuba, en ese momento empeza tamén a trastocarse, non? Desde o ano 25 está na presidencia Gerardo Machado, que, bueno, pasa por ser o grande constructor das obras públicas de Cuba, o que levanta o Capitolio, etcétera, que traza carreteras e tal, pero un pouco como Primo de Rivera aquí, non? O sea, é unha imaxe modernizadora, pero a costa dunha forte represión política, non? De feito, era moi amigo de Miguel Primo de Rivera, que coinciden, además, implementando dictaduras ao mesmo tempo, non? Ocurre tamén outra cousa, a crise económica do ano 29, a famoso crack de Nova York, que todo o mundo coñece, que dá lugar a primeira grande crise do capitalismo, en Cuba adiántase algo pola baixada do precio do azucre, entón a situación económica no ano 27 debía ser tal que María contoulle a Neira Vilas, pasábamos fame, e eu decidín, alguén lle ofreceu, iso tamén está por comprobar, un traballo en Carril, na casa duns marqueses, dixo ela, como sirvienta. Entón, ela colle os fillos e ven, Carcaño queda todavía en Cuba, porque tiña o seu empleo no barco no que traballaba, así que realmente o que vive a parte grosa da dictadura de Machado é o home, non? María xa está aquí no ano 27, pero no ano 32, que a dictadura de Machado, pois, fora férrea contra todo opositor político e contra o movimento sindical, Carcaño decide tamén vir. María debe de decirlle 20, que aquí, ademais, acabamos de estrenar unha república, é un momento de construcción interesante, e o home ven tamén para aquí, non veñen para Carril, donde parece ese outro claro oscuro da súa vida, esa casa, eses marqueses donde estivo en Carril, non sei, e trasládanse a vivir a Vigo e instálanse en Vigo xa os dous, cos dous pequenos que xa viñeran con María. E aí outra vez, pois, de novo se vinculan profesionalmente co mundo do mar, non? Claro. Carcaño, pois, nun dos barcos do Berbés e María nunha conserveira, e aí é onde ela xa rapidamente empeza a destacar pois como dirixente desas reivindicacións que tamén naquela altura eran importantes, porque, bueno, a conserva, o mar en xeral e a conserva en particular estaba en plena explosión en toda a ría de Vigo. Efectivamente, aí eu creo que xuntanse varias cuestións, non? Ela viña con unha... Ademais que o di, apliquei en Vigo todo o que aprendera en Cuba. Ela aprendera en Casablanca das reivindicacións obreiras do movimento sindical, pero tamén había un aspecto no que en Cuba levaba unha ventaxa importante sobre a España daquel momento, non? Xa nos anos 20 había un forte movimento feminista en Cuba, entonces ela coñecía tamén o que eran as loitas das mulleres cubanas, non? E aquí aplica todo, sindicalismo e feminismo, non? E ademais nun lugar como Vigo, a primeira industria do mar en todos os sentidos na Galicia de entón, non? Entón ela entra nunha conserveira que por datos indirectos parece que foi, isto apunta María Xosé Porteiro, que parece que foi Albo, Conservas Albo, e ali inmediatamente, bueno, a súa capacidade debe unha de posicionar ben ante os patróns para que a nomearan encargada de algunha das seccións da fábrica,
donde ela, pois, non só debeu de facer unha labor de encargada como tal, sino tamén de percatarse das condicións nas que traballaban as mulleres, porque nas conserveiras prácticamente o traballo foi sempre de mulleres, non? Entón, ela empezou a protestar, e a protestar, ademais, que isto é bastante expresivo tamén de quen era María, porque non porque estivéramos na República e baixo un goberno de esquerdas en ese momento ela calou, non? Se había que protestar exactamente igual. Se a lei de Azaña non era xusta, ou totalmente xusta, ou era pacata respecto dos dereitos das mulleres, ela reivindicaba que había que dar máis, non? Entón, puxose en pé de guerra, debía de ser unha estupenda oradora, ademais, porque as compañeiras seguíana e montaron máis dun sarao, non? En ese sentido, non? Sí, pacata ou directamente abusiva, non? Porque unha das grandes loitas que ela encabeza é precisamente nunha ocasión na que o goberno de Azaña intenta impoñer un subsidio de maternidade, non? Bueno, das primeiras veces que iso se propón dentro do Estado español, pero resulta que ese subsidio tiña que ser costeado polo salario das propias traballadoras. E atención ás cifras, porque a cousa era así. O goberno pretendía que elas achegasen 1,85 pesetas duns salarios que tiñan na altura que oscilaban entre 2 e 3,25 pesetas. Entón, aí elas fan importantes manifestacións, fan paros, fan folgas. María é a que encabeza todas esas reivindicacións que son moi importantes e que ademais desde Vigo se estenden a outros puntos de Galicia, o sea, tremendas eran. Sí, e bueno, consiguen en parte, porque ademais elas dunha maneira moi xusta e moi ben articulada, o que piden é que ese subsidio de maternidade naquela altura tiña pouco sentido, porque unha vez que se casaban, moitas deixaban de traballar nas conserveiras. Por tanto, esas cotas que aportaban, ao final acababan por perdelas. E o que elas propoñían era un subsidio de enfermidade, que abarcase dunha forma máis global a todas as traballadoras, independentemente do tema da maternidade, non? Entón, conseguiron, de entrada, que se rebaixase de 1,85 a 15 céntimos, que xa non está mal, pero non pararon, porque elas seguiron loitando efectivamente por ese subsidio de enfermidade, non? Que era o seu grande obxectivo. Pero aparte diso, María destaca no tema da igualdade salarial, non? Sí. Ela non podía entender, todavía non, as cifras parece que demostran que todavía existe a día de hoxe a famosa brecha salarial, non? Pero ela non lle cabía na cabeza porque os homes tiñan que cobrar máis que as mulleres, e hai quen dice, incluso, isto tamén habería que tratar de perseguilo e comprobalo, que viaxa a Asturias para saber se alí nas conserveiras, porque claro, isto ten unha explicación. Albo era unha industria que tiña o seu directorio en Cantabria, en Santoña, pero que tiña fábricas ao longo de toda a cornisa cantábrica, e a súa principal terminou sendo a de Vigo, non? Entonces ela quere saber se solo é aquí ou en outros lugares tamén as mulleres e os homes cobran diferente e tal, non? Ela protestaba contra todo o que lle poidera parecer que non era xusto, evidentemente, e no campo de reivindicacións sobre as mulleres, por exemplo, que houbera guarderías no traballo para poder ir cos nenos, que houbera momentos de descanso para as traballadoras, sillas, é dicir, taquillas para guardar as súas pertenzas, etc. E claro, todo isto, pois, aos encargados que estaban por encima dela, non sei se os patróns en Santander se enteraban, pero non o querían, era
era unha mosca, iba a decir algo máis, non? Entón, pois, pero sempre tiña detrás, cando intentaban botala por alborotadora, por axitadora, sempre tiña detrás as súas compañeiras que salían en defensa en plan, si sale ela, ali vamos todas, non? Entón, pois, eso é unha proba da capacidade de liderazgo que indudablemente tiña. Sí, das causas grandes e tamén das pequenas, non? Porque despois ela tamén foi valedora das compañeras en casos de despedimentos, en casos de malos tratos e de vexacións por parte de patróns, encargados, capataces, etc. Non? Entón, claro, é normal que a quixeron como querían, porque salía en defensa de todas elas en este tipo de episodios que eu entendo que hoxe estamos moi sensibilizadas, pero que na altura todo isto está normalizado, non? O seguinte, non? Sí, totalmente, porque ademais fíjate que estes problemas na conserveira estamos falando dos anos 30, pero conta a súa filla Dora que cando marcharon de Vigo, isto sin adiantarme, solo como detalle vencellado a isto, non? Cando marcharon de Vigo no ano 44, o sea, 10 anos despois, as foron a despedir o buque as amigas, as colegas da conserveira, non? O sea, que eran amistades moi fortes que quedaron trabadas durante moito tempo. E elas axudaron a moito tamén. Ela loitou por elas, pero elas tamén axudaron a moito despois. É certo, sí. Dora, a filla, conta que foron as compañeiras as que lle regalaron o primeiro par de zapatos, que ela tivo unha boneca, tamén a primeira que tivo. O sea que, bueno, sí, elas tamén eran en ese momento, e xa nos estamos adiantando algún capítulo, pero quizáis conscientes de que cando marchan xa é para quizáis non volverse a ver, como así foi. Pero bueno, recuperamos ese momento de ilusión, porque era o momento da Segunda República, era o momento, bueno, no que se estaban loitando e librando todas esas batallas, e ela iba gañando algunhas, e nese momento tamén ela tece lazos con grandes como a Pasionaria, que coñece. Sí, efectivamente. O ano 35 é un ano moi importante para María, non? Porque, por varias razóns, coincide coa Pasionaria en Madrid, nun congreso sindical, o que vai ela representando as conserveiras de Vigo, o sea, que xa era alguén nese mundo, non? E Dolores estaba representando os mineiros de Asturias, o sea, que era un congreso que habería tamén que ver ese congreso con detemento para ver que pasou aí, non? Si se poden extraer máis datos, non? Despois volve a coincidir con Pasionaria en París, noutro congreso, acaso tiveran coincidido incluso unha terceira vez en ese mismo ano 35 en Moscú, nun curso de marxismo-leninismo. Claro, estamos falando dunha muller vencellada ao Partido Comunista, que eso non o dixemos. Sabemos que estaba vencellado ao Partido Comunista en Cuba, pero que tamén aquí afiliouse ao Partido Comunista, pero non foi a Moscú porque ela mesma conta, tiven que renunciar porque din a luz a miña filla Dora. Esta filla da que estamos a falar tantas veces, que é a máis pequena, Dorita, nace en Vigo no ano 35 e vai a ser pois a grande preocupación da súa nai, esta nena tan pequena. Os outros non eran grandes, pero xa medraran, non? A grande preocupación da súa nai nos anos posteriores, non? Cando as cousas se puxeron pois mal. Mal porque fatídicamente, pois uns poucos meses despois de nacer Dora, está a Guerra Civil. Efectivamente, está a Guerra Civil no ano 36, a nena nace no 35, non me acordo o mes, pero vamos, era moi bebé, non? Todavía está a Guerra Civil, e claro,
está a guerra civil e aínda que Galicia isto todavía sigue sendo como un mantra que se repite, pero en Galicia non houve guerra porque non houve fronte de batalla. Bueno, pero as consecuencias e a represión ademais foi feroz desde o minuto 1. Todo aquel que tivera un vencello sindical, político, etc., foron os fuxidos dos primeiros días ou os paseados dos primeiros días. María e o seu home puxéronse no punto de mira, evidentemente, das autoridades de Vigo, da confianza do réxime de Burgos, porque Galicia cae nacional o primeiro día, o día seguinte, vamos. Entón, empeza para eles un momento moi difícil, claro. E a primeira alternativa, ao ver que peligraba a vida, foi botarse ao monte, aos montes de Redondela, onde se empezaron a organizar guerrillas para intentar facer o seu labor durante toda a época da guerra. E, como sabemos, a guerrilla en Galicia durou moitos anos, non? O último exponente foi o famoso Foucellas, aquel xa nos anos 50, non? Pero houbo guerrilla durante a guerra e despois da guerra, non? Entón, bueno, o primeiro, digamos, seguido máis de perto era Carcaño, era o home, porque, claro, aquí tamén hai a súa brecha de xénero tamén, non? O perigoso é o home, ela seguro que unha que lle axuda e tal, pero non debe de ser tan perigoso, hasta para representar perigo vamos de segundas. Así que, bueno, pois o caso é que tiñan que esconderse, facían accións, baixaban a Vigo, sobre todo a ver os fillos, non? Porque María non podía pasar sin ver os fillos, os deixaran ao cuidado de xente amiga. De feito, os dous maiores, mentras están na guerrilla no monte, os deixan con Angelita, ca irmá de María, unha daquelas que viñera no ano 22 canai, que xa sería maior, xa estaría casada, e a pequena Dorita deixana con unha amiga da familia que parece que era cega, pero que vivía con unha sobriña que axudaba e deixaron o seu cuidado. Iso conta Dorita con verdadeira emoción, non? Como aquelas mulleres cuidaron dela cando era tan pequena, non? Entón, pois así están, volven aos montes de Redondela, preparan unha emboscada, entran a pasar un imposto revolucionario a algún sospeitoso de abusos ou algo polo estilo, pois a vida do guerrilleiro que era en ese momento así, non? Hasta que realmente o home xa entra en perigo de moito máis serio de ser non só detido, sino executado. Entón, no ano 40, debeu de ser cando Carcaño marcha, o consigue marchar, digamos, no ano 40, 41, non? Aproximadamente. Porque o home detido elevado a traballos forzosos na illa de San Simón, efectivamente está aí un ano ou 2 anos, o fin da guerra do 39, debe de marchar. Pasa primeiro por Francia, non? Pasa primeiro por Francia, sí. Aí sí que bueno, máis ou menos se consideraba salvo, pero é detido e lévano ao campo de concentración de Algés. Efectivamente, como a tantos republicanos españoles, o campo de concentración francés, devólveno a Vigo. Aí é onde por primeira vez xoga un papel importante o tema das identidades cubanas, non? Efectivamente. Porque sai de aí con unha identidade falsa. El consigue salir, el está no campo de concentración perto dos Pirineos, en Argel-sur-Mer, e ali o cónsul cubano
en Marsella debía de ser interésase por el. E xa empeza a haber un doble xogo de falsificación de papéis para que el pase por cidadán cubano. Non sei se Carcaño realmente naturalizárase cubano, pode ser que o fixera ou que mudara o nome ou que, en fin, que esa, digamos, doble identidade, como di Marián, de ser... En algún momento, perdona Pilar, creo que Dora, a filla, chega a decir que é con unha identidade dun primo É verdad, cubano. dun curmán, efectivamente. Sí, agora, bueno, non sei... Hai cousas que están así como dubidosas, non? Pero o caso é que o cónsul cubano en Francia logra que saia do campo de concentración, volve a Vigo, pero aos poucos volve a ser detido aquí e levado a San Simón, non? Donde é sometido a traballos forzosos, pois casi que 2 anos, non? Está ali. E logo volve a intervir o cónsul cubano en Vigo, unha personalidade tamén interesante, que xogando de novo con eses papéis que xa lle serviran en Francia ao marido de María, pois consigue sacalo de San Simón e aconsella que marche para Cuba canto antes con eses papéis e que pronto María pois irá detrás del, non? Irá detrás del, pero non foi tan fácil, porque María tamén foi detida. Unha chea de veces. Entraba e saía da cadea cada pouco, porque bueno, contao tamén a filla, non? Con gracia cubana, non? Cando di que a detiñan unha vez que iba a policía a cabalo, non? E que a detivo a María, e que, bueno, que ela di como un pouco, non me toma en serio, ven a decirlle, non? Que non me toma en serio, porque se eu fose un home, pois serían as cousas de outra. Que non se quedaba calada, María. Non se quedaba calada, ao punto que conta a filla que... Era brava, era unha brava darosa. Que fartou o policía que deixou na marchar xa, porque, pero en outras oportunidades non tiña tanta sorte e era metida na cadea. No ano 43 entra e pasa unha longa temporada, un ano. Con Dorita. Con Dorita. Dentro da cadea. Ela pide levar a súa pequena con ela e críase ese ano a nena no cárcere de Vigo. Pero ela ali traba unha amistade fonda con un mestre que estaba tamén detido e que saliu da cadea antes que ela, entón confioulle a nena. Bueno, ti me pareces boa persoa, esta nena non debe de estar aquí máis tempo en este ambiente e tal, levadea con vos, que xa algún día sairei. E saliu porque de novo o cónsul cubano, este Luis Vaz, intercedeu por ela e proporcionoulle tamén uns documentos con outro nome, que vai a empezar a xogar María con eses documentos, un a nome de María Araujo e outro a nome de Emilia Araujo, que era unha irmá que quedara en Cuba e que, polo tanto, tiña nacionalidade cubana. Xa nacida ali, claro. Efectivamente, non? E iso vai a servir, este xogo de identidades, de papéis e de trampas necesarias, vai a servir bastante, non? Pero aínda así, e sabendo que estaba moi vixiada e moi cercada, ela chegou a acumular 120 expedientes e unha sentenza de morte, non? E din as fontes pola valente postura de reafirmarse na súa condición de comunista perante os que a xulgaban, quer dicir, que non se arredraba, non? Non, ela seguía mantendo a súa, vamos, non disimulaba. Foi usted? Sí. Sí. Porque ela, claro, nos momentos que saía da cadea tiña que volver á vida, volvía a vender peixe ou berbés, volvía a protestar cada vez que podía, cada vez que vía algo mal ou injusto, e volvían a detela de novo. A última detención do ano 44
parece que Bas Molina, o cónsul que tanto axudara, hai tamén unha discusión con este cónsul, non? Porque decía, a mí interésame moito os cónsules, foron importantísimos. E os cónsules latinoamericanos en Galicia nos momentos da guerra foron importantísimos e están por estudiar en moitas cuestións, non? Porque unha cousa era a postura que o país tivera, a postura de Cuba ou a postura de Argentina ou do país que fose, e outra cousa era a postura persoal de quen estaba no cargo consular. En este caso, Bas Molina non creo que fora un izquierdista ni nada polo estilo, pero era un home sensible, el era poeta, foi o director dun centro de arte importante que houve en Vigo, estaba así un pouco na Bohemia, así, viguesa, porque eu estive mirando prensa e apadrinou moitísimas bodas de familias de ringo rango viguesas, o sea, era un señor, un dandy, que movíase neses ambientes, pero era sensible ao feito de que tanto Carcaño como María Araújo viviran en Cuba, eran medio cubanos para él, non? E, bueno, logo debería de ter tamén un certo sentido da xustiza, de sensibilidade, do tema de María, dos fillos, de Dorita, no cárcere, etc. O caso foi que axudouna moito, incluso cando xa non estaba ao cargo do consulado en Vigo, no ano 44, debeu interceder por ela, porque para que saíra do cárcere, porque non é casualidade que en ese momento un buque cubano toca o porto de Vigo, un buque de guerra cubano, e o comandante do buque, o comandante Ocampo, fala entre militares, non sei moi ben como foi a cousa, pero conseguiu que María saíse do cárcere e seguramente o toque lle deu o cónsul Bas Molina, que Dora di que en aquel momento estaba destinado a Coruña, pero eu todavía onte estive mirando e non me encaixa eso, pero bueno, da igual. O caso é que consigue que María saia e xa co pasaporte a nome de Emilia, montase no Marqués de Comillas, esa despedida que conta a súa filla de cando as conserveiras a foron despedir, que regalaronlle a boneca, etc. Como di ela, momento, instante que non olvidaré en mi vida, dice Dora Carcaño. A min hai outra cosa que me estremeceu cando Dora conta ese período que ela pasou coa nai no cárcere, pois como a nai a levaba para aqueles que ian ser axusticiados, que xa iban ser, efectivamente, estaban condenados a morte. E, digamos, que Dora iba ou se acompañaba, e estas persoas que ian morrer, pois, bueno, de alguna forma era como que vían unha nena e se despedían dos fillos que non tiñan ali, non? Que non tiñan ali nese momento. Que aquelo foi para Dora unha escola de dor, pero tamén de sensibilidade, non? Logo, por iso tamén Dora creo que é a muller que tamén tivo seu, non? Continuou o legado, non? Efectivamente. Tal cual. Bueno, e aí xa non hai máis voltas que dar, hai que marchar. Hai que marchar, ademais o home está na Habana, así que marchan no Marqués de Comillas, un dos fillos que tiña aquí maior xa Sebastián. Xa non lle daba, vamos, non podía esperar pola nai, estaba o pai alá, embarcouse de Polizón uns meses antes e marchou a Habana e xa estaba traballando en Casablanca nun barco co pai. Volveron ao barrio de Casablanca cando chegou María con Dora e co outro rapaz. Por certo, camiño de volta, non? Outra vez, de reviravolta. Sí, de reviravolta. Porque a vida desta familia de María é de reviravoltas. E nese barco no que marcha María, o Marqués de Comillas, así como, bueno, como unha nota así anecdótica, viaxa tamén a familia do doutor Comesaña, que era un médico comunista de Tui,
que foi o que inspirou a novela de Manolo Rivas, O lápiz do carpinteiro, non? E a súa Efectivamente. muller, Asunción Concheiro, que tamén é, bueno, pues Chonchiña. moi chonchiña, moi significada. E aí, bueno, pues podería parecer que están a salvo xa nese barco, camiño de Cuba, pero claro, o océano nese momento non era fácil de transitar, non? efectivamente, estamos en Segunda Guerra Mundial, os submarinos alemáns pois andaban por todas partes, non? Non tería senón explicación, conta a propia María, como o barco, en vez de facer o traxecto directo a La Habana, como facía o Marqués de Camillas habitualmente, párase en Porto Príncipe e ali son interrogados os pasaxeiros para evitar que houbera fugados, etc. E entonces ela conta que a someteron a un interrogatorio policial tremendo, axentes de la Gestapo, o sea, da policía política nazi, non? Pero usted es María, es Emilia, ela volveu a xogar a ese, bueno, mantivo que era Emilia, que era cubana, cubanísima, e que volvía ao seu país, que non era ningunha fugada, non? O que tamén nos danos a pauta de a connivencia existente entre o franquismo, o réximen de Franco e o nazismo en ese momento, non? Que, bueno, non é novidade, pero vamos, que unha vez máis, e que ademais tócalle a María en esta vida de novela que ten, non? Que calquera que collera Netflix unha serie tamén daba para eso, non? Ten aquí xiros de guión. Moitos xiros de guión. Os que fagan efectivamente, falta. Sí, e aínda faltan, porque, bueno, pues, o Marqués de Comillas chega a Cuba, elas van as tres, van María, Dora a pequena, tamén Antonia a maior, e reúnense entonces outra vez no barrio de Casablanca, onde xa está en Sebastián, efectivamente, chegado como polizón. E chegan nun momento dentro da alborotada, digamos, historia cubana do século XX, nun momento, bueno, de certa tranquilidade, non? Ano mitad da década dos 40, pero que non vai a tardar tamén en complicarse a situación, non? Pero antes de que iso aconteza, María leva pois o que acaba de vivir na súa terra, o que acaba de vivir en España, e o drama da Guerra Civil aínda moi vivo, e a situación crítica da posguerra en España, non? Entón, ela pois continúa ali alborotando masas noutro sentido, porque é o que adícase a facer campañas para enviar fondos ás cárceres españolas onde están detidos os perdedores da guerra, non? Para axudar a guerrilla, seguramente, que en Galicia continuaba, non? Ela viaxa por toda a illa dando mítines, acompañada en moitas oportunidades de líderes sindicales e de líderes políticos cubanos. Agora non me acordo o nome de un deles, pero foi un dirixente do Partido Comunista de entonces, que agora era Partido Socialista Popular, mudara o nome en Cuba, un dirixente negro, ademais moi famoso, agora non me ven, pero bueno, que fai campaña con ela, non? Falando en Holguín, falando en Camagüey, etc., para recoller fondos para enviar aquí, non? Pero de repente, o pouco, bueno, aí xoga un papel fundamental tamén nunha asociación, a UME, Asociación de Mujeres Españolas, que era unha asociación que nacera en París no ano 42-44, fundada por mulleres, e que tiña unha sección cubana. Si ben é certo que a UME
máis importante foi a de México, porque foi tamén onde houbo maior cantidad de exiliados, en este caso de exiliadas, porque era de mujeres. Ela foi unha das líderes de esta Asociación de Mujeres Españolas en Cuba, non? E aí tamén traballou moito, traballou arreo no mesmo sentido que decía antes, non? Pero claro, o tempo vai pasando, a situación de España vai quedando cada vez máis lonxe, por decirlo de algún xeito, e ademais agora van a ser os sucesos cubanos os que interpelen novamente a María, non? Porque vai a chegar a dictadura de Batista, que primeiro tivo un primeiro goberno democrático, porque foi elexido nas urnas, pero logo tivo un golpe de Estado, deu un golpe de Estado e foi xa unha dictadura que tampouco se andivo con chiquitas, non? Con calquera tipo de oposición, e María colabora de maneira clara co movimento de oposición a dictadura batistiana, así que volvo a repetir o que fixera aquí, pero ao revés, non? E aí ela implícase, pero vamos, todo o que pode, como enlace, non? Esa figura sempre de enlace, pero tamén esconde armas, non? E esconde a combatentes da revolución, vende eses bonos do movimento 26 de xullo, cos que se financiaban. Efectivamente, cando se produce o asalto ao cuartel Moncada, que algún autor di que ela participou directamente, eu non o creo, eu creo que iso estaría registrado, e ademais Nidia Sarabia, que cubriu como periodista, como xornalista o asalto Moncada, pois o deixaría dito. Non creo que estivera presencialmente, pero sí como un labor de enlace, de conexión, de levar recados, de levar mensaxes, de cubrir, non? Pero claro, o movimento 26 de xullo non triunfou. Fidel e os seus compañeiros foron encarcelados porque a dictadura de Batista continuaba, non? Polo momento. Ela procurou participar en todo aquilo que contribuíra a facela caer, non? Pero realmente o que decidiu ao fin da dictadura de Batista foi a guerrilla de Sierra Maestra, ata que se produceu a entrada triunfal de Fidel en Habana o 1º de xaneiro do ano 59, non? E a partir de aí, María, pois claro, xa implícase, pois como tantos cubanos, evidentemente, en aquel momento, pois no ambiente revolucionario e ilusionante que créase a partir de ese momento tamén. Ilusionante para quen comulgaba, como era o caso de María, cas novas que traía a revolución, non? Entón, ela participa nas campañas de alfabetización, participa nas colleitas de papa, de nazafra, no que faga falta, non, para apoiar a revolución incipiente de aqueles momentos, que logo virou máis adiante, pero ese é outro cantar. Sí que está documentado que ela participa activamente, ten un papel en Playa Girón, no asalto na invasión de Bahía de Cochinos. Bueno, non de estar en Playa Girón, sino tamén de servir de enlace para levar e traer novas e, sobre todo, para facer frente a movementos contrarrevolucionarios que, o fío de Girón, xurdiron, non? E dice que ela mesma, ante uns sospeitosos de ser contrarrevolucionarios, se fajou, como dicen en Cuba, diante do grupo dos pretendidos sospeitosos e os mantivo detidos hasta que se comprobou que quen era quen, etc. E logo liberounos e deixounos marchar, non? Non
non era moita María. Isto, en concreto este capítulo, todo o seu apoio á revolución e á causa cubana valeulle a ela ser condecorada ni máis ni menos que por Fidel Castro en persoa, entre outros recoñecementos. Sí, recibiu varios galardóns de distintas entidades, pero claro, este que pois lle deu o propio Fidel, que foi a medalla, ou, bueno, non sei se é medalla ou que, pero da orde, pero non sei se é unha medalla ou un diploma ou que, creo que é unha medalla, pero é, bueno, en honor de unha loitadora mambisa cubana da guerra contra España, non? Que se significara Ana Betancourt, que é o premio máis importante, ademais, que se dá no seo da Federación de Mujeres Cubanas, a que, por certo, María pertencía desde o seu nacemento, que foi moi activa contra a dictadura de Batista, porque naceu en 1953 a Federación de Mujeres Cubanas, e ela foi tamén un lugar de actividade que encontrou. Así que non sei cando dormía, cando descansaba, porque en realidade pois estaba todo o día nunca tan bendito, en pé de guerra, de aí María la guerrillera. Sí, exacto, e disto quería falarche porque me interesa moito e un pouco fío do que comentabas, que ata para o perigo somos subalternas, dicías ti, pero bueno, no caso dela, eu creo que o feito de que fose alcumada a guerrilleira xa creo que nos está presentando a unha muller con un perfil máis protagonista. Sí, máis protagonista. Ela, desde logo, aprendeu de armas, eso sen dúbida. E tiña, eu creo que máis que un... Ela o di, que participou directamente en emboscadas, etcétera, en grupos de extorsión a quenes consideraban fascistas nos momentos da guerra, non? O sea que... Porque sempre vendese esa historia, e ademais ti antes me comentabas de outras guerrilleiras que se vai probando tamén que tiveron un papel protagónico. Sí, pois mira, na colección temos Placeres Castellanos, que a mí me lembra moitísimo o caso de María, porque é outra guerrilleira, ela é, que tamén vos convido a escoitar ese podcast, ela acaba sendo guerrilleira na resistencia francesa, e me recorda moito a María porque tamén foi un pouco na loita sindical e política da man do seu compañeiro Víctor Fraiz, igual que o caso de María. Efectivamente, eu agora estou moi contenta porque entre os alumnos de historia pois hai moitos que, e sobre todo moitas, que bueno, están averiguando de vidas singulares, non, no mundo da guerrilla, así como en outros, non? Dámonos de conta de que este papel, no, es que era la compañera de fulano, era la amiga de Mengano, era la amante, era sempre en un papel subalterno, non? Como se non tiveran un protagonismo propio e unha serie de accións que fixeran ou soas ou pertencentes ao colectivo, pero un colectivo integrado por homes e por mulleres en igualdade. E, bueno, vimos de presentar o mes pasado a Urania Mella, que tamén é un capítulo interesantísimo e que creo que é unha das poucas que na súa causa militar detiverona, condenaron a morte, pero ao final pois non se cumpriu a sentencia, mandarona para o penal de Saturrarán, que era un campo de concentración para mulleres atroz, e en ese caso, no caso de Urania Mella, sí que a súa causa militar, digamos, se invirten un pouco os papeles dunha forma pois totalmente extraordinaria e acusan a ela de pervertir o seu home, de ser ela, que neste caso estamos falando dunha muller que é filla dun teórico do anarquismo como Ricardo Mella, non? E que, bueno, que era un conxunto, non unha familia inteira, un conxunto de irmás tamén moi significadas en Vigo, e en este caso acusan a ela. Así son as voltas e reviravoltas tamén do xénero, non? Acusan a ela de pervertir o seu marido, os dous son condenados, en cambio,
ela líbrase da pena de morte por ser muller. A ela execútano, ela líbrase e vai para o campo de concentración. Pero, bueno, polo xeral encontramos o papel, efectivamente, non? De feito, no caso de María, nesa altura que ela participa na guerrilla en Redondela, o que se fala que hai como unha guerrilla de terra e outra de monte, non? E as mulleres, normalmente, vincúlanse máis con ese apoio levar nas aldeas, alimentos, sí. en fin, pero... Pero ela aprendeu a disparar e estaba no monte. Efectivamente. E ti creo que tiña, que tú me comentabas que tiña unha base nun antigo Sí, convento, nun antigo de convento, Redondela do nunhas Monte. ruínas que había ali, donde estaban, pois, en pé de igualdade, non? Digamos, para as accións que se necesitara, non? Home, que ás veces, precisamente, verdad, pola súa condición de muller, eso tamén servira para disimular certas accións, porque eso tamén o conta a filla, non? Cando ela se puña un traxe como de vendedora de calquera cousa, de tal, para ir levar un mensaxe. Bueno, pois sí, ese papel tamén, pero non deixa de ser un papel importante e protagónico, non? En unha acción, dentro dunha acción colectiva, non? Bueno, pois ata aquí eu creo a historia de María, que, como dicimos, foi continuada por Dora Carcaño, que seguiu os pasos da súa nai e tamén se integrou en todas esas loitas. E estamos aquí perto da súa terra, ou na súa terra. Creo que sería bo abrir aquí este coloquio ás achegas que o público nos queira facer. Tamén temos a Nancy, que, como comentabas, estudiou bastante a María e que tamén a convidou a participar, e non sei se por aquí alguén ten algunha noticia destes pequenos puntos sen coser e sen unir na historia, non? Que faltan, e algúns dos que falta, pois son cousas que se pode, bueno, pois que hai que investigar precisamente aquí, non? Como cando ela volve e non sabemos se eses marqueses para onde ela vai traballar, quen serían? Uns madrileños que veraneaban en Carril. Pero non teñen propiedades en Carril propiamente dito. Hai un marquesado de Rubiáns. Pero non teñen vinculación ao pazo en Rubiáns. Que pasa que si é certo que se decía que antiguamente que as súas propiedades chegaban a Noia. Entón igual tamén teñan perteces en Carril. Pero non había marquesado que eu saiba. Como tal. Que alguén me corrija se me equivoco, pero o marquesado de Carril non, o mellor eran foráneos, quero decir, podían ser que viñan a veranear, non? Ou algo polo estilo, non sei, porque ese dato é interesante porque o conta ela mesma, non é algo que contou alguén, ela di, fun traballar a casa duns marqueses, entonces, bueno, non sei, os historiadores sempre estamos empeñados en probar que foi verdad, non? Así que... Ah, la señora. Sí, mira, por exemplo, no barrio de Ciudad de García había unha xente que era de Madrid, que vivía en Madrid e que viñan a veranear, que se chamaban os Condes de Valencia. Os Condes de Valencia, sí. Entón, por aí pasaban moita rapazada nova de Madrid. Digo rapazada nova, digo mulleres xóvenes, como lle chamaban naqueles tempos, a servir. A servir, sí, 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 sí. Digo por si sirve de algo. Pero eu que quero é, por exemplo, como faltan páxinas, pois decir que o irmán máis bello de María, bueno, María é prima do seu primo. Ai, pero isto é unha mina. Temos aquí unha fonte primaria. Que maravilla. Hai unha persona viva que se chama Josefita Araújo Crespo, que por os Crespo é miña prima. Eu conozco a Josefita, o seu fillo traballa no Concello, é moi fácil pasarnos os datos deles. Ben,
Que mar... Manolo era o avó, Manolo era o irmán máis vello de María. O que quedou aquí. O irmán máis vello, Manolo, que donde vai ele, O que quedara aquí, entón. O sea que eso Bueno, está probado. confirmamos eso, vale. Ai, que maravilla. Aquí xa hai máis fío para coser. Eso por un lado. E por outro, eso que decides de que unha irmán, Emilia, lle pasou a documentación, é dicir, que María saíu ca documentación de Emilia, sí, pero Emilia estaba aquí. Eu conocí a Emilia. E conozco a súa neta, Socorrito, é amiga miña. Paso todos. Bueno, Socorrito está un pouco enfadada con María, porque, como ela di, mi abuela nunca tuvo documentación, porque logo despois non la pudo activar. Claro. Entón, casou un fillo en Francia, e a avó non pudo ir á boda do fillo, porque non tiña documentación. pero quedou toda a vida sen documentación. Sí, sí, sí. Non, claro, Emilia entonces non estaba en Cuba, senón que volvera, pero tiña papéis cubanos. Claro. Claro. Viña no barco coa nai. Viño no barco no ano 22, veu morrer a nai. Ai, pero isto é maravilloso, Isto é, sí, sí, sí. Sí, claro. Este é precisamente o obxectivo do traballo que estamos facendo, non? Exacto. Moi ben. Claro. Entón, eu, se me deixades un correo... Por suposto, 2. Hai que gravar outro podcast. Creo que sí, pero vamos, Isto hai que no que eso corregir xa é o de xa. menos, regravámoslo. Me parece que non lo ubica, me parece. Estuvo en 2000, seguro? Estivo convidada En 2008. nunhas xornadas en 2008, pero non foi a única vez. En ese momento se romperon as relacións familiares, quero avisar. Se romperon as relacións familiares porque Dora tiña unha conciencia política forte, de unha Cuba como estaba, en ese momento non estaba. Entón, trouxo bonos, pideu axuda a súa familia, axuda económica. E a familia non entende iso porque é unha familia conservadora. Entendo. Vamos chamar isto. Vale. Entón, ando pedindo nos cartos e non nos dou nin as gracias. Bueno, a ver, entendemos. Pois todas pedía para a súa causa. E a xente aquí na cando digo a xente, falo das súas primas, porque ten máis que esta que eu digo, ten un montón de familia, un montón de familia. Pero aquí os leva, Entonces o mellor non é moi doado falar con eles, non? O socorrito, pois, non te, ademais, vamos a ver, que pode pasar? Que vos diga que non quero falar? Eu non creo que diga eso, pero se o digo, bueno, por que nos intentaches, por aquilo de que non falten tantas casas. Non, efectivamente, claro, claro. E, bueno, é unha noticia estupenda como fontes, desde logo que hai que explorar, e sobre o que comentaches de los marqueses de Casa Valencia, que son unha... Sí, condes de Valencia, no, porque tamén hai os de Casa Valencia. Condes de Valencia, ela di volvo pa Carril, pero tamén está esta confusión Carril, Vilagarcía. Claro, que o mellor ela o mellor non sabe nin o momento que estaban xuntos, nin separados, nin nada, porque ademais ela eso yo conta a Neira Vilas no ano moito máis tarde, cando xa era maior. Entón, máis maior aí. Claro, yo conta nos anos publica 80s. Cando publica Neira Guerrilleros? Eu creo que dos anos 80s. María morre no 89. María morre no 85, entón ela volví, e pa onde volviste? Pa Carril, a casa duns marqueses, entonces o mellor, non? A ver, hai que ver. Hai que ir un pouco a forma primaria de vivir que tiñamos todos aquela, non? Bueno, pois o que era rico casi era un marqués. Xa. Sí,
que era unha forma de chamar tamén moitas veces. Aquel que nos tempos da represión era do Partido Galeguista e non comunista. Sí, facíanse caixóns desastre que metían todo dun lado, o mellor nin era marqués nin era nada, era un rico que tiña servicio, nada máis, claro. Sí. Gracias, moitas gracias. Moitísimas grazas. De verdade, pois fai. Emilia. E viveu toda a vida en Tabanca Sardiñeira, na rúa que ainda hoxe se chama General Llago. Na historia. Eu coñecín A Emilia. E a súa filla chamábase Milita, supoño que Emilia tamén. E que a nai delas chamábase Emilia tamén, o sea que debeu de ser un nome familiar. A que morreu no barco. A nai de María chamábase Emilia. Emilia Martínez. Entón debeu ser un nome... Pois sí que pasa de nais a fillas. Emilia chamábase a filla, Milita, a nai de supoño, eu participei desa familia moitísimo. Teño fotos, bolas pasareiras. Moitas gracias. Grazas, maravilla. Bueno, pois xa non podemos pechar máis en alto. No, isto foi un colofón fantástico, non? Un broche final... Sí, verdad? Xa como un regalo de Nadal. Total, total. Xa estamos aquí ás portas. Non sei se alguén máis ten algunha achega que quere intervir. Os o deixamos aquí. Eu, nada, simplemente convido vos a escoitar a historia completa, que xa está... Incompleta. Ou incompleta, ten toda a razón. A historia que seguiremos completando con estas páxinas que nos faltan, e de momento, ata onde sabemos, ou ata onde sabíamos, hoxe, antes de chegar aquí, iso sí que xa está publicado, podes acceder a través da páxina web da Deputación de Pontevedra ou directamente a través de Spotify e de iVoox. Encontraredes aí non só este capítulo de María Araujo, co que pechamos esta segunda colección, senón pois outros 23 capítulos, en total xa temos 24, e esperemos, bueno, pois volver a encontrarnos o próximo ano para seguir presentando máis historias, porque queda claro que faltan moitas páxinas todavía. Moitísimas grazas a todas e a todos por vir.